Ola, boa, son Celtia, son traballadora social e decidín comezar o programa Revolta primeiramente porque creo que cada certo tempo debemos seguir coñecendo distintos aspectos ou, vamos decir así, teorías e conceptos que a verdade neste momento descoñecía e creo que é un feito importante comezar con este programa para poder darme esas bases e darme máis coñecemento, porque a verdade é que creo que deberíamos evolucionar co mundo e eu creo que tamén é parte do programa Revolta. Síntome moi feliz de estar aquí, sei que isto soa bastante idílico, pero é a verdade, é como me sinto. Síntome feliz porque estou descubrindo outra vez certos aspectos de Celtia, estou descubrindo outra vez a Celtia, estou descubrindo conceptos, como xa dixen antes, que descoñecía, que me levan a mellorar no meu ámbito persoal, laboral, todo aquilo que o mundo no que me rodea. Entón voume deste programa Revolta pois con un sabor agridulce, porque sí que é certo que me gustaría coñecer e saber máis, é dicir, seguir aquí, seguir descubrindo. Esa creo que é a palabra principal coa que podería decir que me vou da Revolta, con esa semente sembrada en min para poder seguir coñecendo o mundo.